centro. E mais estaba todo limpinho, que só mirabas aqui daqui de abaixo, pero agora non mira nada, que está todo sin rozar, todo ese tiña que ter todo limpinho como para que a xente mirara, non? Pero é o que hai. E de quen sería, quen viviría aí nesa cova? Non sei, eu tiño oído aos vellos que era o buraco, chamaban o buraco dos moros, que cando foi da guerra que estaban os moros aí. Agora quen viveu non sei. Aí que era un escondito dos moros cando foi da guerra, pero eu non sei. Iso está-me contado a miña nai, pero non sabemos, por iso lle puxeron o buraco dos moros. Estarían aí os moros agachados, eu que sei, para que nos mataran, serán zulos que fan como fan por aí adiante, eu non sei hasta onde chegará, pero ese é un... Mira que non tiveron que traballar aí, porque hasta onde chegamos, non chegaríamos tanto como daqui. Aí para baixo da burra, máis polas escaleiras, é iso, así llano, polas escaleiras que baixamos, máis de 20 escaleiras e baixámolas. E cantos anos tiñan, era pequeno? Nós éramos pequenas, nós que anos teríamos 9 ou 10 anos, cando fomos nós éramos rapaces ignorantes. Se mo din hoxe non vou,